Bueno, é un imperativo legal, hai que ter desbravadas as leiras, desbrozadas para evitar lumes e de feito xa, se non o facedes, estades fora de prazo do 31 de maio. Ainda así, agora veremos que hai certa laxitude, agora explicamos perfectamente, pero, sen dúbida, tedes que ter presente que contra as vivendas hai que deixar uns 50 metros limpos, que non pode haber maleza como neste caso. E é o que denuncian en Tirán, en Moaña, os veciños da Baixada de Ramil, din que ali teñen unha finca que non cumpre nin con moito, nin 50, nin 20 metros. Nesta finca íanse construir 85 chalés, nin chalés nin nada, o que si hai é maleza. Levan 3 anos, pedindo que alguén limpe isto antes de que chegue o lume. Pedimos que se poña o Concello coa persona ou personas responsables para limpar estas propiedades que parece ser que son privadas, porque isto foi a maiores e agora non hai maneira de meterse por medio do monte. Sobre o 60% de todo isto pertence a unha promotora que en su día quiso facer aquí unha urbanización e non pudo, entonces, bueno, eso quedou. Cortei outro día eu coa fousaña un pouco aquí, pero aí abaixo non podes pasar, e vai á playa. Esa non se pode ir. E por este lado xa vemos un que está completamente cortado. Vai a carretera, fíjate que camiño está aquí. E hai outro, mira este tamén vai á playa, fíjate como está. Está un poquinho mellor porque pasan coches de vez en cando, pero está todo, xa non se pode transitar. Canto tempo levades así? Moito tempo, esa toda a vida, pero é que agora está unha selva total. Non ten salida, é dicir, é unha carretera cortada. Veña de onde veña o fume, pois nos pode afectar absolutamente a todos. Es que non vamos a poder salir. Non nos deron solución, están en plan Roland Garros. Roland Garros. Roland Garros, exacto. Pelota va, pelota viene, que se a Xunta, que se o Concello. Sí, efectivamente, hai unha propiedade privada que leva un par de anos ou así sin limpar por parte do seu propietario, unha propiedade privada. Esta propiedade non nos contesta, por lo cal o Concello está iniciando xa un procedimento de sanción contra esta propiedade, que contempla estas dúas opcións. Por un lado, impoñer unha multa ao propietario por non limpar e, en segundo lugar, iniciar a execución forzosa, que se realizaría ao Concello e lle pasaría despois a factura á propiedade. Eu vivo aquí, estou toda, as silvas entranme por todos os lados, temos que pagar un tractor para que nos limpe, nos faga unha pequena franja, pero os veciños que viven na parte de abaixo non me quixeran mirar ali, porque non teñen escapatoria, nin para o mar, nin para arriba. Eu ainda podo mellor botar unha carreira e deixo arder. Yolanda, estamos diante da túa casa, Correcto. onde podemos ver que esa separación que debería cumplirse entre vivenda e vegetación non se Pois cumpre. mira, podemos dar un paso. Son 50 metros. O Concello que veu recentemente a rozar, e pódese ver na beira do camiño, pero non rozaron apenas nada. Efectivamente. Mira, deixaron os cables, romperon os... Os cables do teléfono, pode ser? Sí, os cables do teléfono. Non é tan sinxelo como o mellor pensa a xente que se pode realizar. Nos seguimos o procedimento, estamos nesa fase de informes policiais, informes técnicos, para que o Concello poda acceder a unha propiedade privada. Quedou en que isto iba a ser o pulmón verde de Moaña, pero isto va a ser o pulmón negro de Moaña, sinceramente. Xa o vistes, a conta atrás rematou, pero hai excepcións. Sabedes que algúns concellos aumentan un pouquiño ese prazo para chegar con todas as fincas libres de maleza, pois a época de máis risco de incendio.